A raza vienesa é orixinaria da Terra do Bolo, situada no oriente da provincia de Ourense, e esténdese cara aos montes do Invernadoiro e a Serra de Queixa, en Chandreixa de Queixa, Manzaneda e a Pobra de Trives, chegando ata Vilar de Barrio, Monte de Ramo e Maceda. Sánchez Belda, inda que a considera de orixe descoñecida, deriva do tronco cántabro e sitúa a súa orixe no tronco étnico propio do noroeste peninsular. As condicións orográficas da Terra do Bolo, que é a comarca máis montañosa da provincia de Ourense, dificultaron a mecanización agrícola e permitiron os sistemas de explotación tradicionais, necesitados de animais de tripla aptitude, traballo, carne e leite, e cunha forte adaptación ao medio, polo que a raza, moi valorada pola súa rusticidade e vigorosidade, gozou noutros tempos do mellor censo das morenas galegas. Na localidade de Viana do Bolo, da cal toma o seu nome, e máis en Celeiros e a Veiga, celebrábanse noutras épocas feiras nas que se comerciaba con xuntas de bois, que eran embarcados en ferrocarril dende Monforte de Lemos e a Rúa de Petín para seren exportados a outras rexións. Esta situación rematou coa chegada da maquinaria industrial e agrícola e o posterior desenvolvemento das vías de comunicación. Os seus efectivos foron substituídos por maquinaria e por outras razas altamente especializadas para acadar maiores rendementos leiteiros e cárnicos, inda que con maiores requirimentos para producilos. A finais dos 80, esta raza chegou a unha situación de grave perigo de extinción, pero a partir dos 90, cando se iniciaron os traballos de recuperación, comezou a súa expansión. En la actualidade, atopamos exemplares nas 4 provincias galegas e incluso en Castela e León. A vienesa é unha raza bovina moi rústica que agrupa animais de perfil recto subcóncavo e de formato medio. A cabeza é pequena, con cara alongada que se estreita chegando ao fociño, o cal presenta mucosas escuras e orla abrancazada. A raza vienesa presenta cornos en gancho curto, con media lúa nos machos e alongados nas femias. Lácenlles por diante da liña de prolongación da testa, diríxense lateralmente e logo cara adiante e arriba nunha ampla espiral, e rematan coas puntas cara atrás. Son de cor nacarada pola cepa e a pá, coas puntas escurecidas. As orellas son grandes. O pescozo é proporcionado ao tamaño corporal, máis longo nas femias e xugueira lixeiramente desenvolvida en machos. A badana é evidente. O tronco é amplo, con liña dorsolumbar que tende á horizontalidade e agrupa a maior altura, lixeiramente derribada. Destaca tamén a escasa formación de cadrís. A vienesa presenta extremidades de lonxitude media, ben dirixidas e achumbadas, articulacións robustas e pezuños duros e resistentes. A capa é castaña nas femias, se ben se mostra máis escura en cabos, extremos e outras rexións corporais. Nos machos, en cambio, a coloración é máis escura en xeral. Son características da raza as abundantes formacións pilosas, máis claras e bastante caídas sobre a fronte, as guedellas, e tamén nos pabillóns auriculares, os denominados pendentes. A raza vienesa críase nun sistema extensivo puro ou con suplementación de cereais e erva seca.
A súa adaptación a áreas de difícil permanencia para outras razas máis selectas e de maior porte fai que teña un papel fundamental na vida destas zonas rústicas, tanto no aspecto e o cuidado do medio ambiente paisaxístico, aproveitando os recursos naturais para os que está perfectamente adaptada, como desde os puntos de vista social e económico. Esta raza bovina está totalmente encamiñada cara á produción cárnica diferenciada. Gran parte dos animais sacrifícanse entre os 9 e os 12 meses, pero tamén se comercializa carne de bois e de vacas, obténdose uns produtos de excelente calidade. Os becerros acadan uns pesos medios ao sacrificio de entre 150 e 160 kg canal. As canais desta raza presentan unha boa conformación e uns rendementos adecuados para sistemas de produción en extensivo, de alrededor do 50%. Así mesmo, mostran boas porcentaxes en cuartos traseiros e en pezas extra de primeira categoría comercial, como o lombo e o solombo. A carne que se obtén é de excelente calidade, cunha cor, unha tenrura e un sabor inigualables, así como unha distribución e unha infiltración graxa adecuadas, sen dúbida, favorecidas por dous factores fundamentais: as características da raza e a forma de cría tradicional. O tipo de graxa intramuscular presenta unha adecuada proporción de ácidos graxos insaturados, omega 3, omega 6 e ácido linoleico conxugado, todos eles con propiedades cardiosaudables. Gran parte dos criadores comercializan baixo a súa propia marca a través de canles curtas de proximidade, como carnicerías, tendas delicatesen especializadas e restaurantes. E de forma directa do produtor ao consumidor, producindo e comercializando nalgúns casos en ecolóxico. A vienesa é unha das razas autóctonas españolas admitida para o emprego do logotipo 100% raza autóctona, o cal funciona como unha marca de calidade para as súas producións. A promoción a través de feiras e mercados anuais, tanto de carácter internacional como autonómico e comarcal, resulta de vital importancia para dar a coñecer a raza e os seus produtos ao público en xeral e a posibles novos gandeiros que queiran traballar con este tipo de animais. A Semana Verde de Galicia, que se celebra anualmente en Silleda, é a principal feira de referencia. Ademais de ser punto de exposición, nela póñense á venda exemplares vivos e realízanse concursos morfolóxicos da raza. As feiras gastronómicas serven de estímulo para a venda dos produtos destas razas, dado que é unha forma de promoción directa de cara ao consumidor final. Todos os anos se realizan distintas mostras nas que se lle presenta ao público a calidade desta carne e as múltiples posibilidades que ofrece na cociña. Neste senso, a exhibición gastronómica máis notable é o Salón de Alimentación do Atlántico Salimat, que ten lugar en Silleda, un escaparate onde se mostran as exquisiteces culinarias e as distintas presentacións dos produtos da raza. A Asociación de Criadores da Raza Vienesa, Vienega, foi fundada no ano 1999 a iniciativa da Xunta de Galicia e dos criadores da raza existentes nesas datas. Vienega é a entidade recoñecida oficialmente como xestora do libro xenealóxico da raza e está integrada dentro da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, BOAGA. Entre as súas funcións están as de recuperar, conservar e exercer un control xenealóxico dos animais da raza e colaborar xunto coa Administración e a Federación
en todos os aspectos para mellorar e promocionar a raza. Boaga dispón dunha web propia dende a que se ofrece información sobre a raza vienesa, noticias e actividades máis salientables. Ademais, os criadores socios de Bienega dispoñen da páxina web para publicitarse, vender animais vivos e carne e tamén para dar a coñecer os excelentes produtos da raza a través de carnicerías, casas rurais e restaurantes que os ofertan.